Tras varias xuntanzas e conversas entre técnicos do Concello de Ribeira e de Portos de Galicia, as dúas administracións chegaron finalmente a un acordo que permitirá instalar as atraccións ás festas de Ribeira no recheo portuario, igual que se veu facendo nos últimos anos. Trátase dunha autorización excepcional, dada a falta de tempo para buscar unha alternativa e motivada tamén porque naquelas zonas restringidas non se están a desenvolver actualmente os usos portuarios para os que están destinadas. Os técnicos de Ribeira xunto cos técnicos de Portos conseguiron chegar a un entendemento, unha autorización, xa que as zonas vermellas que antes nos impedían levar a cabo este evento, como actualmente non se están desenrolando dentro delas as actividades para as que están restringidas, o Concello de Ribeira conseguiu unha excepción, unha moratoria para que durante este ano podamos levar a cabo a festa como se viña facendo a partir de agora. É unha excepción que se fai por este motivo, porque realmente estas zonas que estaban restringidas para uns usos portuarios que actualmente non se están dando, permite, de forma excepcional totalmente, que se poda desenrolar a festa dentro do que viña sendo habitual neste concello. A autorización de Portos permitirá respirar tranquilas a unhas 200 familias de feirantes que, dado o tamaño e as características das súas actuacións, vían imposible instalarse noutra zona. Tras esta boa nova, dende o Concello traballan xa no deseño dunha alternativa de cara ao próximo ano, que permita compatibilizar os festexos cos usos portuarios, evitando aquelas zonas restringidas por mor da seguridade. Gustaríame lanzar unha mensaxe de tranquilidade para as veciñas e veciños de Ribeira que ven como as súas celebracións do verán pois se van a poder seguir mantendo no tempo. É certo que temos unha excepción para este ano poder celebrar nese terreo portuario e de cara a vindeiros anos pois estamos traballando tamén nesa alternativa que permita compatibilizar os usos portuarios cos festexos de Ribeira, onde teñen acollida moitísimas atraccións, barracas.